Que é a historia? Pois a historia é unha das grandes ciencias que se ocupa de estudiar todo o que aconteceu no pasado. Dentro da historia hai feitos que son máis importantes que outros. Aqueles acontecementos que supuseron un gran cambio na historia son chamados feitos históricos. Feitos históricos foron, por exemplo, a aparición da escritura nunhas primeiras táboas de pedra, ou tamén o paso da escritura en pedra ao papiro, ou o descubrimento de América no 1492. Mais que fan os historiadores para que todos e todas entendamos o paso do tempo? Pois algo tan sinxelo e difícil como dividir o espazo do tempo en 3 períodos: pasado, presente e futuro. O pasado refírese a todos os acontecementos que sucederon antes do día actual. O presente fala dos sucesos que están a pasar neste preciso intre. E o futuro conta aquelas cousas que aínda non pasaron, pero que son moi posibles que acontezan. Por exemplo, falar de como serán os vindeiros coches voadores. E que facemos para situar os acontecementos nun momento concreto? Pois moi doado. Usamos diferentes tipos de medidas. Imos ver as máis habituais. Ademais, temos que diferenciar entre datar feitos recentes e feitos antigos. Os feitos recentes datámolos en días, semanas, meses e anos. Unha semana son 7 días, un mes son 4 semanas e un ano 12 meses. Os feitos antigos datámolos en lustros, décadas, séculos e milenios. Un lustro son 5 anos, unha década 10 anos, un século 100 anos e un milenio 1000 anos. Ademais destas medidas, en Occidente houbo un feito relixioso que marcou un antes e un despois: o nacemento de Cristo. Polo tanto, o ano no que naceu Cristo considérase o ano cero. Os anos anteriores márcanse con A.C mayúscula, antes de Cristo. Os anos posteriores son anos de C mayúscula, despois de Cristo. Así, o ano actual no que estou a facer este vídeo tutorial é o ano 2024 despois de Cristo. Ata aquí a clase de hoxe.
Agora tócache. Responde. Cantos anos hai en 2 lustros, 3 séculos e 4 milenios? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Imos por partes. 4 milenios é igual a 4 por 1000, 4000. 3 séculos, 3 por 100, 300. 2 lustros, 2 por 5, igual a 10. Polo tanto, si sumamos todos os anos, dá un total de 4310 anos. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!